Eu penso que todos levamos unha vocación dentro, non? E a verdade é que, bueno, no perfil da miña casa uns pais querían que fixera dereito. E, bueno, de feito fun por letras hasta COU. O que pasa é que despois tuve un arrebato e lles pedín que miña vocación e que miña afición, meu todo, era máis ben por a bichería e por os animales. E, entonces, bueno, me permitiron ir a estudiar e marchei para León a estudiar veterinaria. Nós quedamos moi impregnados, sobre todo, porque desde pequenos nos gustaba moito salir ao monte. E daquela, aquí en calquer sitio de Corcubión que iba, sobre todo na zona da península de Redonda, había moito coello e había moita atracción pola fauna. Entón íbamos e disfrutábamos un montón, co raposo, etc. etc. E sempre nos chamou, sempre estábamos tamén relacionados daquela cos cazadores, e cando víamos unha peza de caza, pois nos chamaba moito a atención e todo eso. Pero, bueno, eso despois evolucionou e cos tempos que corren, pois fomos máis de cámara e de seguir aos animales que non de matalos, non? Entón pasamos ao lado máis ben dos observadores, dos naturalistas da naturaleza. Isto todavía ten zonas que son tan vírgenes e tan, podríamos decir, vetustas, que, bueno, a verdade é que te chama, e cando vas a estudiar fora, como por exemplo a Santiago ou a León, pois botas de menos rapidamente non estar aquí, preto do mar, preto do salir e estar no monte, etc. etc. Eu ao mar sempre lle tuve moito respeto, e admiro sobre todo os mariñeiros que son capaces de salir xa con unha marexada e todo eso, pois a facer as súas labores, non? Eso admiro, porque a min, xa che digo, o mar sempre tuve moito respeto. Por iso que quedas máis na costa, non obstante, os acantilados e tan me encantan, De feito, teño feito moitas andanzas polos acantilados daqui da Costa da Morte con determinadas especies, e a verdade é que bon palí e quedo atónito. Foi unha iniciativa porque hoxe en día non podes escapar das redes sociales. Entón, creín que era unha maneira de transmitir un pouco todo aquilo que eu iba vendo e que iba gravando na natureza, sobre todo na natureza da Costa da Morte. Despois ampliei a outras zonas, porque, bueno, ves que a xente a veces te agradece que compartas algunhas observacións que ti tiveches e que non o pode facer todo o mundo, porque eso supón moitas horas, moitas salidas ao campo, etc. etc. E, bueno, sí, o fixen, tuve unha época podemos chamarlle de euforia, entón fixen moitos, agora vou máis ralentizado, vou facendo as cousas un pouco e vas programando de outra maneira. Empecéi con vídeos máis cortos para que a xente non se aburrira. Bueno, pois como tuveron un pouquiño de repercusión, pois agora o que fago é facer un pouco un documental de 10, 15 minutos para transmitir unha mensaxe un pouco máis completa. Eu penso que os da miña xeneración, incluso de algunha antes e despois, todos fomos un pouco influídos por Rodríguez de la Fuente. Lóxicamente, os documentales aqueles nos transmitían totalmente o que nós queríamos ver na natureza e que non chegábamos a ver, pero eles nos lo transmitían á tele e decíamos, isto non debe ser tan difícil. E despois ibas a facer observacións, esperas, e si, era moi complicado. Eso de estar días enteiros e non ver nada, se dá moi a menudo. É dicir, sobre todo as especies que vas, porque se vas a especies comunes, como pode ser o coello, como pode ser, non sei, pombos ou eso, pois non hai problema, ou se vas a acuáticas, en lagoas e tal. Pero cando vas con especies moi concretas, como poden ser aves rapaces, como poden ser o lobo, como pode ser, eu que sei, pois a alondra, etc., aí tens que facer moitas xornadas de espera e de estudio no campo para despois ter algunha imaxe que realmente valga a pena, non? E que te sintas satisfeito. Quizá porque sempre me gustaron os grandes depredadores, non? Teñen unha fascinación importante e sempre me chamou a atención. Concretamente aquí é o último depredador que nos queda, o superdepredador, vamos. Aquí por debaixo do que son os azores, os miñatos e o raposo, non quedan superdepredadores como pode ser o águila real, como pode ser o águila imperial, como pode ser o lince, como pode ser o oso. E o único que fui capaz de sobrevivir foi o lobo. Entón me chamou moita atención. De feito, nos anos que levo seguindo ao lobo, estamos tendo uns estudios importantes desde o punto de vista de que o lobo aquí se mantuvo gracias ao medio rural e ao desenvolvemento rural que existe neste entorno. A verdade é que ao lobo aquí eu lle perdín todo o medo atávico que temos, é dicir, culturalmente nos venderon sempre ao lobo como un depredador malo, como un carnívoro que se che colle no monte che despedaza, etc. etc. non? Non, eso o perdín porque tuve ocasións de estar moi preto del, e o lobo normalmente é curioso, é un depredador, pero a xente lle ten, por aquí, por lo menos na Europa occidental, lle ten respeto, e normalmente elude ter un encontro violento ca xente.